Friol, unha terra de cores e contrastes, onde o tempo parece deterse para coñecer a súa apaixoante historia. Restos milenarios de diferentes culturas. Disfrutar coa súa natureza, fermosas paisaxes en perfecta armonía. Gozar da hospitalidade das súas xentes, un pobo acolledor, xeneroso e traballador que mantén vivas as tradicións e o vínculo coa terra, a base da súa economía. Esta é unha comarca eminentemente agrícola e gandeira, onde a maioría dos seus veciños viven da terra, do seu coidado e da súa explotación. Un aproveitamento racional e respetuoso co medio ambiente. E así ven sendo desde tempos inmemoriais. Esta tradición fixo que ao longo da súa historia tivesen gran importancia as feiras, o maior exponente da riqueza desta terra, o punto de encontro de produtores e veciños e ao mesmo tempo, lugar de comercio dos principais produtos do campo, entre os que sempre destacou o queixo, obxecto principal de tratos e negociacións. A este salto momento, a 450, quero nos dar. E van a 500? Non te van a 500. Bueno, por logo non. Non te dou duro máis, quero nos deixar ir. Non te van. Non van? Non. O que queres ti? Non te van. Non temos por que machacar nada. Deste xeito nace no ano 1993 a primeira feira do queixo de Friol e pan de Ousá, outro dos produtos máis característicos da comarca e o acompañamento perfecto para o queixo. Unha iniciativa do Concello co fin de reactivar a produción e dar a coñecer o exterior dous produtos artesanais de gran tradición e cunha identidade propia que os convertirán no mellor embaixador do pobo. Esa primeira cita tivo unha gran aceptación e nos anos seguintes continuou medrando tanto en participación como en volumen de negocio. Durante anos, a feira estivo exposta ás inclemencias do tempo, ata que no ano 2001 pasou a ter o seu propio recinto cerrado baixo unha carpa, para maior comodidade de expositores e visitantes, co fin de asegurar a calidade e a presentación dos produtos. Desde o seu nacemento, a feira evolucionou favorablemente. Do mesmo xeito que se convertía no principal punto de venta e comercialización dos produtos, incrementando o número de compradores e visitantes, o proceso produtivo tamén levou a cabo unha importante transformación. Desde a sala de ordeño ata o envasado final, a elaboración do queixo foise adaptando a normativas higiénico-sanitarias e a modernización de gran parte do proceso produtivo. Tamén se incrementou a oferta e a variedade, xa que non se comercializa un só tipo de queixo, senón que dependendo da súa elaboración e tempo de curación, chegan os mercados diferentes posibilidades para todos os gustos. Así, hoxe en día, a produción do queixo de Friol e do pan de Ousá mantén viva unha tradición, cunhas condicións que certifican a súa calidade, sen alterar o máis mínimo as características diferenciadoras da receita, nin o seu sabor que perdura ao longo do tempo. Se transmite de xeración en xeración e se convirte na mellor carta de presentación dun pobo que con traballo e sacrificio, o seu saber e bo facer, ofrécenos a combinación perfecta para o disfrute dos paladares máis exquisitos. O queixo de Friol e o pan de Ousá.